Fumata branca en canto ao grao de Medicina. Hai preacordo para descentralizar o segundo ciclo da carreira. O obxectivo é que no curso 28-29 xa funcionen o 100% as unidades docentes das universidades de Vigo e A Coruña, que adían a súa proposta de crear unha titulación propia. É a imaxe do consenso. Xunta e universidades anuncian un preacordo sobre o futuro do grao de Medicina. Que no ano 28-29 toda a docencia teórica, práctica, clínica, toda a docencia estea descentralizada. Seguirá sendo unha titulación da USC, pero crearánse novas unidades docentes na Coruña e Vigo para o segundo ciclo da carreira. A liña do que viñamos defendendo, que é pois buscar a implicación de todo o sistema sanitario de Galicia, de todos os hospitais, tamén das outras universidades. O acordo pon en pausa a idea de crear novos graos de medicina en Galicia. O interés xeral pois prevaleceu e a visión de país, sobre todo a visión de país prevaleceu, e todos estamos convencidos de que sempre é moito mellor sumar pois que dividir. Pero os reitores da Coruña e Vigo advirten retomarán a idea se non se cumpren os compromisos. Isto non significa que non sigamos traballando nelo. Adíase e o documento terá que recoller efectivamente as condicións nas que esa proposta podería, digamos, resucitar. Unha comisión avaliará anualmente a boa marcha do acordo. A semana que ven comezarán a traballar na redacción e tramitación definitiva do pacto.